saídas sempre son difíciles, non? E máis cando levas tanto tempo pois traballando con este grupo, que ao final, dende que empecé na sub-12, pois as nenas foron subindo comigo ata agora, sub-15, que é o meu segundo ano. E, bueno, tampouco quero estenderme moito porque xa levo unha semana complicada, cas emocións pois a flor de pel. A verdade é que agradecer á Federación pola confianza que me dou estes anos, a Manu Fernández pola confianza e polo apoio sempre, as miñas axudantes e compañeiras que bueno, espero que teñan moita sorte, e as nenas tamén, no? Confío en que a segunda fase pois se saquen un bo resultado e o gallá poidamos ver a Galicia nunha fase final. E, bueno, para min, pois, sentimentos encontrados, non? Estou contenta porque ao final vou a cumplir algo que era o que quería, pero, por outro lado, pois triste, non? Que, despedíndome das nenas do grupo, espero que non me caia ningunha bagua, pero, bueno, quedome un pouco sin palabras, que moitas gracias a todos. É o equipo, o Clube Independiente del Valle, é o equipo de Dragonas. E, bueno, foi todo un pouco precipitado, non? Por eso, pois, agora en febreiro xa marcho, non podo estar na segunda fase. E, nada, o obxectivo, elas gañaron a Liga o ano pasado, ainda teño que informarme moi ben de como é porque o sistema de competición é diferente. E, bueno, ver se podemos xogar Copa Libertadores, meternos aí e, bueno, unha experiencia bonita, non? 24 horas de fútbol, que era o que eu pois sempre quixen, e a disfrutar da experiencia.